Rodrigo Vázquez. Este rapaz emprega o galego todos os días. Os zapatos piden medias, as medias piden zapatos, as raparigas bonitas. Este home, do barrio da Ponte de Ourense, tivo os seus avós como primeiros mestres do galego. Meus avós sempre me falaron en galego dende un minuto, dende que teño uso de razón, e ainda sigo xe falando que as miñas dúas avós, que ainda viven con elas en galego, con moitos amigos tamén, sempre falei en galego, ainda que con outros moitos non, porque, por exemplo, no meu círculo máis íntimo de amizades de Ourense, de sempre, que fomos xuntos ao colexio, pois chegamos á conclusión con, non sei, 12, 13 anos, de que por que nos na escola estábamos a falar castelán, se na casa e os entornos todos que tiñamos fora da escola eran galegofalantes e falábamos galego fora delas. E era unha relación moi extraña porque éramos como galegofalantes por fora, pero que entre nós falábamos en castelán. Entón, decimos, a ver, isto é un sinsentido. Curioso de Rodrigo, pero ao final o galego triunfou na súa vida. A veces cambiaron de idioma para xente que é un neofalante ou que está dubidando de dar un paso a falar en galego ou non, pode sentir, non sei, un pouco de rexeitamento en algún círculo no que non teña moita confianza, que é cousa de un día, dous ou máximo tres, pero que cambiar un idioma por outro non lle vai penalizar en absoluto, que é unha ferramenta como outra calquera, igual que se comunica en castelán ou en inglés, pode se comunicar en galego ou en francés ou en suajili. A vida de Rodrigo transcorre hoxe en día entre Santiago e Vigo. Alí presenta o concurso Ti verás. Pero poder pasar por Canido e comer nun dos seus restaurantes é unha das súas paixóns. Tío, polas tardes que vas ver un pouco a TVG e agora polas mañás, que te dedicas? Que estás limpando aí na barca, pintando? A pescaros, pero Ai, pois para. como xa lle facía falta o barco de vez en cando, vai criando algas por abaixo. Claro, que poñer bonito, claro, limpar. Limpialo e hai que darlle o patente que é esta pintura para que non crie que cría menos algas. E canto se tarda en secar isto, máis ou menos? Isto para mañá podes xa estar navegando, Sí. Vos a tarde xa vai por lá. Pois xa a tarde, e a que vas ir? A que vas a andar, a que lle vas tirar? O mar non vou vos, pero eu vos polo polas mañás solas. Ah, non, pero se guías a pescar por aquí que é o que levantas ti aquí? Chocos. Choco. Algún pulpo cando hai, ahora non hai moito, pero algún corbelo, faneca, se vamos ás fanecas, andamos a varias. Está ben. Chocos teño ganas deles, vou ir ao lado, un sitio que os fan bastante ben, creo que quedaba por ali, non? Xusto en Canido. Un que tiña fama, ti que che son, eu creo que era aquel o que ten ali os... Pode ser. Que pasa, amigo? Como andamos? Boas tardes. Todo ben, moi boas. Estamos traballando un día máis, macho. Estamos a traballar agora, pero antes teño que comer, hai que encher o estómago que... Bueno. Vadiro non ando ao carro. Tedes boas viandas. Hai que comer. Conto que temos hoxe. Veña, dalle. Vale. Tedes ensaladiña mixta, ensalada completa, sopiña caseira, lentellas vegetales, tedes crema de verduras. Iso todo forma parte da primeira parte, vale? Igual lle meto a cremiña aí. A cremiña hoxe. Estou así un pouco healthy, Iso entonces pouco igual... bárbaro. Vou meter un pouco de cremita. Viña, un pouco de crema, va. Segunda parte, apartado peixe. Temos hoxe carioquiña pequeniña boísima, chocos na súa tinta. Non me digas máis, chocos, que fai tempo. Choquiños. Aparte falei antes con un home de chocos e viñeron chocos á cabeza. Veña. Uns choquiños, así na tinta. E de bebida que che poño? E de beber auga. Auga. Guiño, guiño. Auga. Xa sabes, non? Auga, como ten que ser, que hai que traballar. Palabras en galego no programa non teño moito problema. Bueno, a veces que se pode escapar un castelanismo como a calquera, que digo, non tiña que ter dito isto, saliu no momento, tal, porque é un programa que vai moi improvisado, vai todo moi sin filtro e sai así a veces como sai. Pero as que máis problema teño son que as palabras en outros idiomas, porque normalmente os compañeiros avísanme se nun enunciado dunha pregunta vai entrar unha palabra en alemán ou algo así para que vais, oye, pues prepárate que hoxe vamos a falar de Schwarzenegger ou que vamos a falar de non sei, Machu Picchu, por si acaso, pues xa nos hemos preparado. Pero ahora hai unha moda últimamente no equipo do programa, non sei por qué, de non comentarme nada deso. Entonces de repente outro día meter unha palabra en xaponés, ca grafía xaponesa, que eu quedei ali parvo, dicen, en plan, para isto, pois non vos podo axudar, sinto concursantes, non podo lervos como isto, algunha palabra en noruegués, recuerdo Frustrilaf ou como era? Frustrilaf. Non sei, bueno, era como vida no campo, algunha tradición moi norueguesa de aproveitar a vida ao aire libre, tal, que lle gusta moito a eles. Recordo tamén outra, non sei, era en sueco, en kalskarikani ou en finlandés, non sei, era beber en calzoncillos na casa, palabras así un pouco extrañas, nese momento sí que te queda así un pouco xoqueado, pero bueno, o galego vámoslo virando, vámoslo levando máis ou menos. O galego é unha ferramenta
sen máis. O día que concibamos os idiomas como ferramentas, como sachos, que é o que son, creo que avanzaremos moito máis. E por que digo que é unha ferramenta? Porque só ten sentido o galego, o castelán, o portugués, o calquer outro idioma, só ten sentido se os usamos. Se non os usamos non valen de nada. Eu tamén me darei co galego.